O sinistro aconteceu pouco antes da medianoite cando o motorista Daniel, un mozo de 30 anos veciño da parroquia Vilagarcía de Cornazo, colidía cun vehículo que realizaba unha manobra indebida neste cruce do Campanario en Bamio. Os servizos de emerxencias de Vilagarcía asistiron ao lugar, pero o rapaz estaba gravemente ferido e tras tentar reanimalo, finalmente faleceu no Hospital do Salnés. Ata a zona tamén se desprazaron efectivos dos bombeiros do Salnés, Policía Local de Vilagarcía e unha ambulancia do 061. Outro mozo, o que conducía o vehículo, tiña 25 anos e era tamén veciño de Vilagarcía. Foi detido como presunto autor dun delito de homicidio imprudente e, ao parecer, deu positivo en drogas e carecía do permiso de conducir por perda de todos os puntos. O lugar encheuse onte á noite de veciños desta zona que saíron asustados das súas casas. Esta mañá aínda estaban conmocionados. O chaval viña dai de xogar ao fútbol, de entrenar, e o outro viña de Villagarcía, de frente, meteuse para baixo, e o chaval deu contra o coche. Prácticamente rompeu-lle o parabrisas ao coche, e quedou aí, o chaval tirado, estiveron aí, bueno, a ver se o recuperaba, mas botaron unha hora ben feita aí. E nada, cando nos demos de conta levarnos, pero xa, prácticamente estaba xa... Eran como as 11 máis ou menos, 11, 11 e media da noite, eu estaba fora e o que escoitei foi unha moto que viña moi rápido, moi apurado, e un golpe. Foi todo o que escoitei, non escoitei nin frenazos, nin nada, solamente unha moto que viña moi apurada e un golpe moi grande. A familia todo do rapaz, cando chegaron aí, madre mía, como estuvo. Unha pena, o pai, a nai, unha irmán, un cuñado. Foi moi crítico aquí cando chegou a familia o rapaz aí. Como se puxeron, madre mía, a chorar todo Dios aí, foi o... Xa non deixaron arrimar ao fillo porque colleron protección civil e a policía colleron, estaba desfeito, a familia estaba desfeita, normal. Chegaron aí a encontrar o pobre home, a patadas ca moto aí, un Cristo. Aínda así, os veciños deste cruce de Campanario en Bamio afirman que non lle sorprende que acontezan accidentes deste tipo nesta zona da PO 549, unha estrada na que os vehículos acadan unha gran velocidade. Normalmente nesta carretera, polas noites que están os semáforos en ámbar, todos van moi apurados. É como se fueran por unha autopista. Que hace anos si morreu un peatón tamén atropelado. E, bueno, o saltar o semáforo, aínda que este en rojo, o sea, ti tes que salir do cruce e aí hai que mirar, aínda que o semáforo tes en verde para ti, o que tes que hacer é mirar sempre que non se salten o semáforo, porque eso, todos os días. Vamos a ver, aquí pasará como en moitos sitios, hai que entraja un semáforo tamén. Eu vivo aquí, eu cando salgo, pois, pode estar aquí en verde como está ahora, pero primeiro miro por si as cosas, ven alguén por aí, non sería o primeiro que o traja. O falecido estaba casado e tiña unha filla pequena. O seu corpo será velado mañá pola tarde no tanatorio da Arosa e a continuación celebrarase o funeral na igrexa de San Pedro de Cornazo.